El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, pues estamos en tempo de descanso. Xa saben, aquí hai que completar esa playlist que levamos facendo pues, prácticamente desde que non desde que empezou a competición, xa un pouco avanzada, pero desde que se lle ocurriu aquí a Alex Gato, que non tiña por onde argallar, finalmente argallou isto. Alex Gato, boas tardes. É importante que se te escoite, porque isto é a radio. Ben, a ver, ahora... Hola, boas tardes, amigos. Que tal? Agora tesme que escoitar Agora, porque... perfectamente. Ben, perfectamente. Xa se te escoita, Alex. Boas tardes. Que estalo dicindo como se fora un defecto isto da playlist, ni moito menos. Digo que para que se che ocurran a cousas así tens que ter moito tempo libre. Bueno, non teño moito tempo libre, pero o que teño é unha mente privilexiada, con boas ideas, Paco. E Lolo, que tamén aportou. Lolo pode falar, se quere. Sí. Porque aparte, Lolo e eu temos hoxe obxectivos diferentes. Eu, o meu obxectivo, como pode ser a derradeira vez que estemos aquí, se Dios quere. Bueno, sí. Se Dios quere. Se Dios quere, o meu obxectivo en é... caso de que o Brogan ascenda, pues vamos a ver, ser que que non estemos... podamos estar aquí. No, digo que estemos aquí nesta tempada. Sí, é a derradeira vez que vamos a estar aquí, ao mellor falando do Breo en LEP. Claro. Sí, no, pero refírome aquí no estudio facendo os minutos musicais a tempada que ven. Dios dirá, tanto en LEP con ACB, Dios dirá, pero se o Breogán gañara hoxe, gañara na casa, pois xa non habría necesidade de estar outra vez aquí. E se perdera hoxe, tampouco. Pero se perdera hoxe, o que sei que sabemos é que vai haber outra oportunidade, polo menos. No. Bueno, no, porque se perde tamén na casa. Tú sabes que che está facendo gato, está che facendo envolvente. Por qué? Se só está haciendo porque que sí, está consumindo o tempo do descanso. Vale, non te preocupes. Pois mira, vouche pasar un enlace, que non sei se cho pasei. Pero creo que tes que telo. É unha das miñas primeiras recomendacións, hoxe pasei un pouco da audiencia, verdade? Vou poñer o que eu creo que lle pode gustar a Paco ou que lle pode reeducar os gustos musicais. O obxectivo de Lolo, que era outro que iba a decir, é encontrar, atopar unha canción que lle guste aquí que fraga. Non sei se vai haber tempo para os dous obxectivos, pero vamos a empezar ca miña primeira recomendación que xa puxen en Twitter, que xa ten que ter aí Lolo, que é esta de canción de Juan Pardo que se chama O meu can, Paco. Esta dedico xa a ti personalmente. Lo de dedicarme a porque non me está chamando can ou algo por el estilo, porque... No, porque digo que será máis ou menos así da tua época. Non, equivocasste completamente. Bueno, vamos a escoitar o meu can. E de poñer algo de Juan Pardo, podías poñer algo de Galiza, miña nai dos mares, pero te ves un pouca sensibilidade nese tipo de cosas. A min gustame esta particularmente. A ver, imos escoitar. A de xuntos tamén queimaron na cuarentena. O meu can xa ten cadela, xa non durme aburridiño, xa non ten que andar soiño, polo mundo vai con ela. O meu can xa ten cadela, é camiña presumindo. Eu pensei que todo este tempo non me ibas a sorprender e me sorprendes. É dicir, o sea, conseguir isto, que se escoite isto nunha retransmisión, non deixa de ter pois isto é só un demérito importante. Isto é só a puntiña do iceberg. Con todos os meus respetos. A puntiña sempre é o problema. A Juan Pardo, sí. Seina de memoria esta canción, pero non a vou a cantar. Pero que pasa, cantabas na guardería ou... No, eu coñecín esta canción cando entrei en Radio Lugo, porque era unha canción que se poñía en costas de Galicia. Sí, cando facía Loli Alvariño. Cando facía Sol en Viveiro. Bueno, efectivamente. Vale. O sea, moi poucas veces, ¿no? Bueno, seguimos escoitando esta, Lolo, ou pasamos ao siguiente? Creo que podíamos empezar, Lolo, a ver si a tu aposta hacia aquí que fraga... Yo creo que se le ha currado mucho, Sí, pero tampouco vamos a estar escoitando o no, do can e do cadela. Lolo tamén ten algo que ver no que ven a continuación, que me dixo que eu non estaba pillando as túas indirectas e que levabas varios partidos lanzándome sinais de que votabas de menos as irmás Flos Mariae. Dios. Non sei se recordarás ese grupo católico de música Falamos católica. delas outro día cando lo de Radio María. Efectivamente. Sí. Pois trouxenche este Amor, Amor. Amor,
Bueno, luego nos preguntamos por qué esa crisis de vocacións, Quique. Vamos, o sea, se entende perfectamente. Podemos acabar xa con este martirio? No, porque pola miña parte queda unha máis. Despois xa, se queres, Lolo, deixoche paso para que lle poñas a túa proposta a Quique. Pon aquí Nelo Lugo, deixadevos de caralladas e poñede algo de Blondie. Aí está, de acordo, ves? Estou gañando enemigos. Enemigos hoxe porque eu non podía deixar acabar a tempada sen ensinarte a maxia de Thorman, en este caso da súa personaxe Papote Malote, con este Soy Reggaetón. Papote Malote. Soy reggaetón, que mal. O mellor é a letra que ven agora, é unha parodia a este tipo de xéneros e de cantantes. Claro. É de broma, ele está satirizando a figura dos Non nos déramos cuenta, gato. Yo no. Están dicindo por aquí que preferían a Juan Pardo, Paco. Non me extraña. Eu tamén, además, me fai plantear que esto da ESO Quique non saliu ben, Esta generacións, aquí hai algo que falla de base, pero dun xeito moi claro. É que tería cancións deste tipo para... Por lo menos critica reggaetón, algo sabe. Bueno, sí, lo criticao, pero con amor e con... Estános preguntando a nosa compañera Sara que tal vai a cousa, escríbelle Edgar no noso chat privado, pues en los últimos 2 minutos peor. Non os digo máis. Bueno, podo seguir poñendo do meu ou deixamos que Lolo Bello cumpla o seu obxectivo de conseguir que unha canción lle guste a Quique? Se o consigue rápido, volvo eu. Entre os 2 últimos minutos do Brogan e todo isto que levamos xa é moito castigo de Dios para os que nos están escoitando. Vamos a darlles un pouco de... Lolo, por favor. Bueno, Quique, esta gustouche, ¿no? Sí, pero bueno, perfecto. también hay que decir que no arriesga mucho, va a lo seguro, Tiro fixo, como eu Lolo, mandeiche agora un enlace porque vou a facer un... Sí. Aquí, Bíchelo. aquí Sara que che pide que lle dediques esa canción. Que canción? A que vou a poñer agora? Que lle dediques unha. Vale, pero é que se lle dedico o que vamos a poñer agora igual é un pouco obsceno. Señor que señor merece, porque vou a facer o esforzo de poñerche en exclusiva algo que teño preparado de fai tempo para o Hoy por Hoy e aínda non me atrevín a poñelo. E é unha personaxe que atopei en YouTube que se chama Faraón Love Shady, que sacou fai un ano unha canción titulada Oh, me vengo. Cuidado con esto, Cuidado con esto. Cuidado con esto. ¿De dónde sacas eso? Pero qué sacrilegio, después dudos. Dale, Lolo. Cierra los ojos que me vengo. Oh, me vengo, oh, me vengo, oh, me vengo, oh, me vengo. La venganza es durísima, Oh, me vengo. Cierra los ojos que me vengo. Oh, me vengo, oh, me vengo, oh, me vengo, oh, me vengo. Está así durante media Por favor, Lolo, pon un pouco de cordura aí. Letrísima. Eu non podo facer nada. Eu xa dixen que non a vira, pero se insiste... Menos mal que non xa dedico. Bueno, pois aquí que seguimos en tempo de descanso, Alex. A ver agora...
O se Como preparaste ben para o final, Home, Sí, por sí, lo favor. preparó. Seguro. Dijo, Pero ahora vamos a ver si... le tens que tomamos darme a algo. razón, Quique, de que hai que ter moito tempo de Dios libre para topar este tipo de cousas, Esto non entras sí, en internet esta e te última- sale el farol non sei que. Esta última le tuvo que costar trabajo. Seguro, esto seguro que se busca en ese intranet sí, que hai. pero, no, pero vamos a ver. El Intranet. O problema de esto é que así que topas YouTube vaiche sugerindo Sí, cousas claro, a raíz iguales, desa, iguales, desa claro. extraña gusto que expresa, ¿no? Exactamente, Claro. exactamente. Entonces, As cookies que vai é unha gran bola de neve que vai crecendo. El algoritmo. Bueno, Por eso é importante, Paco, darlle like ás cousas que queres recordar en YouTube. Porque así vaiche suxerindo cousas que se parecen. eu Bueno, que neste quero caso, escoitar xa os teño moi entre... claras. Paco, podes estar tranquilo que estas últimas eleccións de Alex non están na playlist de, Bueno, no, de no, Spotify, No, É que no. non A ver. estarán en Spotify ninguna delas, é No. imposible. Bueno, bueno. A de Papote Malote sí. Non apostes Sí, nada sí. porque eu xa Aquí non ten as un disco, busquei, de xa fórmulas, non as busquei en Spotify esas. Bueno, a ver, xa paro, non? Ay, Suficiente. no, a mí- No, tes un minutiño ou dous máis porque ainda están os Cuidado. xogadores aí. Bueno, Vamos poñer Blondie xa que non lo pedía ai, o hombre, ointe, que ¿no? menos. Esto sí que era millor velo. A min isto Ves, esto lembrame sí- unha cuña que había antes no Breogán que a escoitei muchísimo. Pero claro, non a podo decir porque xa non é patrocinador. Pero igual, nós como somos unos tíos agradecidos. Pois non sei se te Podemos- lembrarás dunha cuña que era Carnicería Brais, especialidade en Tenreira Cachena. Era con esta canción, hasta que como a escoitei tantísimas veces agora xa non podo separar os Espero que conceptos. non teña que ver co comentario anterior de Paco. Que dixo Paco? Non sei, non recordo xa, pero pues entón. como isto é de Carnicería Brais, pois non o sei. Bueno, canto lle queda eso? Nada, non? Nada, Alex, moitísimas gracias Lolo. Marta, sinto que teñas que sufrir isto. É mar, mar, é mar, no, mar a perdón, seca. mar. Pero si estaba bailando, se Mar, lo pasó de puta madre. Pero bailando con Blondie, non co de antes, porque se ve que é unha rapaza con certa clase, con certa... E con moita cultura musical, Claro, nada que claro. ver con No, gato, no evidentemente. como- no como outros. A cultura do lado oscuro, do lado blanco Alex, é cultura. ti sigue aí ese infranet, el infranet. El infranet ese que anda por aí, estas cousas raras, diabólicas que escoitas. Bueno, teño que dicir por si La infranet que te meto, a ¿no? última que eu pasei moi ben, que estou moi agradecido, que gracias a ti saímos moi ben, que, bueno, pues dá Con a- gusto traballar con xente así, Es, verdad? Quique? es divertido. Agora saídes A con pesar actitude da para... eso, al final, No, a mí me- sacalles punta e tal. Yo me reí Lolo, le vamos facendo aí un home. Bueno, pouco a pouco. Sí, sí. Tampouco Polo hai menos, que correr. a raíz desta sección, polo menos, vai coñecendo outros artistas. Claro, vai pouco a pouco. E vos non aprendistes nada. Xa sabe o que por que se chama Nazareos de Granada, vai sabendo tamén que Federico García Lorca é dali, bueno, este tipo de cosas que llevamos insistindo un pouco E eu está moi ben. ensinei vos a vos o que non escoitar, Tamén é verdad. que tamén é unha sabiduría. Tamén é Esa es certo. la más importante. O dito, Alex, moitas gracias. De nada. Lolo, gracias. Mar, isto non é así sempre, Tranquila, pode seguir na carreira que hai cousas máis interesantes. Bueno, e noso, Quique. Venga. É que estamos sufrindo, menos mal, eu necesitaba este descanso, Sí, necesitaba desconectar, no porque sabía. agora, completamente en serio, os 2 minutos finais... Esos fueron malos. Como que malos? Sí. Vamos, de cadea, casi.